Hola, Andrea. Hola. Canto ten? Dende este último verano xa non te vi. Sí, é verdade. Ti, que tal este último verán? Pois xa ves, falando galego. Entón agora, por que falas galego? Falo galego porque dime conta de que o castelán non é unha lingua mellor que o galego. Iso de que a xente fale castelán porque se cree máis superficial, xa non o entendo. E ti, por que falas galego? Pois eu falo galego desde pequeno, porque como pasaba moito tempo que o meu avó e el falaba en galego, a min adoitou sempre esa lingua e sempre acabei falando galego. Pois pareceme moi ben que te gusta o galego, que non seas esa clase de persoas que se creen máis ao falar castelán. Que te parece se o día tan bonito que está vamos a parar? Sí, A que te deixes a parar? Sí,